Ribeira homenaxeou o escritor Fernando Cabeza Aquiles. O Lustre Rivas acolleu a presentación do último libro do filólogo que faleceu en maio. O pasado mes de maio faleceu o escritor Fernando Cabeza Aquiles logo de sufrir un accidente de bicicleta. Un mes despois do seu pasamento, a Asociación Barbantia impulsou unha homenaxe póstuma á súa figura que se desenvolveu o venres no Centro Cultural Lustre Rivas de Ribeira. Originalmente este acto estaba pensado para a presentación do derradeiro libro de Cabeza Aquiles, Defuntos e Santos Inocentes, pero finalmente foi un recoñecemento póstumo ao autor. Mal podía pensar eu cando o autor, Fernando Cabeza, me trouxo o exemplar do seu libro fai uns meses ao Museo do Gravado. Esta presentación na que me pediu que o acompañara, mal ia pensar eu que se ia converter nunha homenaxe póstuma á súa figura, que a terra lle sexa leve, como merece. Tampouco podía pensar que Fernando ia falecer a carón da súa bicicleta, a súa querida bicicleta, como titula o derradeiro texto deste libro. E destacou a súa trayectoria como filólogo experto, definiu o seu volume póstumo como unha obra de gran valor formada por máis de 60 textos breves. Ao mesmo tempo narrativo e memorialístico. Temos así un retrato do escritor e da persoa nun estilo limpo, nun estilo sinxelo, ben apousado na tradición oral galega, mais tamén plural e imaginativo, rico en fraseoloxía e en lugares, como non podía deixar de ser nun experto para explicarnos os nomes de lugares nos que vivimos. Recoméndovos a todos e a todas pois a súa lectura devagar. Tomou logo a palabra o editor Miguel Anxo Fernambello, quen agradeceu a Barbantia e o Concello de Ribeira a realizar esta presentación en forma de homenaxe a Cabeza Aquiles. Fernando Cabeza Aquiles faleceu hai exactamente 57 días, o día 1 de maio. Eu que mantiven con ele unha amizade intensa, lembro que Ribeira formaba parte da súa linguaxe. Por unha razón ou por outra nomeaba Ribeira. El foi mestre, como saben vostedes, viviu en Ribeira coa súa muller. Eles quixo que este libro, estes 53 ou 63 relatos, levase un prólogo dun amigo e un epílogo doutro amigo. O escritor e amigo de Cabeza Aquiles, Xosé Antonio Andrade, foi o encargado de redactar o prólogo de Defuntos e Santos Inocentes. Leu algúns dos relatos do libro para darlle voz aos escritos do seu amigo. Ao día seguinte, e ata hoxe, boteime ás estradas coa miña primeira bicicleta. Produto daquela paixón, como todas as paixóns, desmesurada. En 2 ou 3 meses gastei as cobertas da miña bici, o que deu lugar a unha acalorada discusión entre meu pai e o señor Prieto. Quen dicía que os neumáticos estaban gastados por exceso de uso. O altercado, só sonoro, non foi a maiores e resolveuse con outras cobertas novas que meu pai tivo que pagar moi do seu pesar. Fernando Cabeza Aquiles era un home dunha escoita activa constante, moi dado a facer pregunta tras pregunta, o que explica, por outra parte, a súa erudición no campo da toponimia, que, recordade, exixe moito traballo de campo. A Concelleira de Cultura de Ribeira, Ana Barreiro, pechou o acto e recordou a implicación do filólogo con Ribeira.